que bonito o Mondariz balneario, a verdade. Cando viña para aquí en coche, de repente, vimo a cabeza todos os recordos de cando eu era nena. Cando eu era pequena, meu pai e miña nai sempre nos tiñan Mondariz balneario. Meu pai xogar ao fútbol en Mondariz. E el tiña que parar sempre aquí, facía sempre o mesmo recorrido. Primeiro iba a fonte, collía agua, que sempre decía que tiña tantas propiedades. Despois estábamos no Hotel Queimado dando unha volta, mirábamos o antigo hospital, que hoxe en día é o balneario, onde estamos hoxe aquí. Pois sí que recordos. E despois, anos máis tarde, cando xa era bastante mociña, viñamos en bici de Pontareas a Mondariz balneario. Ao río, non habría ali o río da Freixa, pero viñamos aquí e sempre nos daba esa ilusión. A verdade é que... porque non vos dixen, eu son de Xinzo de Pontareas. Si, estiven ali vivindo ata que acabei o bacharelato, despois marchei a estudar a Madrid, estiven ali estudando, rematei, empecé a traballar, vivín ali moitos anos, despois vivín en Budapest, varios anos en Dubai. A verdad que sempre fui moi viaxeira e super sociable, porque cada sitio onde vivía, cada sitio que traía amigos. E que facía con eles? Pois os traía despois a Xinzo a que visitaran aquí Galicia. Bueno, quedaban abrallados. Eu os levaba aos sitios máis turísticos, pero eles non vos creades que era o que máis lle gustaba. Eles abrían a ventana da casa dos meus pais e miraban o verde, para eles era o paraíso. E xa que cando íbamos para aí, con o parando, a tomar un pinchín, se a lambrera, se o xamón, se o viño, para eles era maravilla. E decían sempre que a xente de Galicia era tan amable, os hosteleiros, bueno, tan abrallados. Entón, eu, neses momentos, decía, que sorte a miña ter nacido en Xinzo e terme criado no Condado Paradanta. Me imagino que todos vos tedes a mesma sensación. Creo que sí. E sempre digo, que sorte a nosa de vivir en Galicia. Moi boas tardes, vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, alcalde de Mondariz, José Antonio Lorenzo,
presidente do Clúster Turismo de Galicia, Cesario Pardal, presidente da Asociación de Desenvolvemento Rural do Condado Paradanta, Juan Pablo Castillo, alcaldes, alcaldesas, a todos e a todas, benvidos e benvidas á primeira gala de calidade turística do destino SICTED Condado Paradanta. Bueno, decirvos que o GDR Condado Paradanta é o encargado de entregar o selo de calidade turística do SICTED tanto a servizos ofrecidos polas empresas e operadores turísticas como aqueles que contribuyen a unha mellor experiencia turística nun destino. Para falarnos un pouco máis desta xestión, chamamos, por favor, o escenario o presidente da Asociación de Desenvolvemento Rural do Condado Paradanta, Juan Pablo Castillo. Un aplauso, por favor. Boa tarde a todos e todas. En nome do GDR Condado Paradanta, benvidos e benvidas á gala Destino SICTEC. Son Pablo Castillo, presidente do Grupo de Desenvolvemento Rural Condado Paradanta e alcalde de Covelo. O GDR é unha asociación sen fin de lucro que dende hai xa ben tempo ven traballando coa poboación local no deseño de estrategias que dean resposta ás necesidades do noso territorio de actuación. Este territorio está formado polos concellos que forman as comarcas do Condado e Paradanta e o concello de Salceda de Caselas. O principal obxectivo desta asociación é xestionar fondos europeos a través do programa LEADER Galicia 2014-2020 a través dun convenio asinado coa Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia. O LEADER é un programa de axudas destinado a empresas e emprendedores que queiran pôr en marcha, modernizar ou ampliar o seu negocio. Tamén está dirixido a entidades privadas e públicas para crear proxectos orientados a dar servicios á poboación. Pero o LEADER é moito máis que un programa de axudas europeas. É unha ferramenta de dinamización e valorización dos recursos e dos actores locais que persegue uns obxectivos marcados por unha estrategia participativa e deseñada no territorio. No actual programa, o LEADER trouxo para o noso territorio máis de 3 millóns de euros para financiar eses proxectos. Unha parte importante dese orzamento foi destinado á posta en marcha de proxectos relacionados co sector turístico. Concretamente, foron 8 os proxectos de aloxamento rural que se subvencionaron neste período de programación e que xeraron un total de 18 empregos na comarca, axudando a consolidar outros 25 postos de traballo. Por outra banda, 6 foron as iniciativas das comunidades de montes que se subvencionaron para a posta en valor dos recursos turísticos do territorio, sendeiros, recuperación de muíños e patrimonio. E 2 as iniciativas públicas, modernización do Centro de Interpretación do Viño e da Lamprea de Arbo e valorización turística e mellora da accesibilidade dos petróglifos de Acoutada en Taboesa ás Neves. Non conformes con isto, dende o GDR quixemos ser ambiciosos ocupándonos dun proxecto supramunicipal no que estábamos implicados os 10 concellos que forman parte do seu territorio de actuación. Relacionado directamente co sector turístico e que naquele momento estaba parado a espera dun centro de traballo que o dinamizase. Ese foi o motivo polo que a inicios de 2018 a Xunta Directiva do Grupo tivo a ben xestionar este proxecto. Logo da definición dun plan estratégico que marca a ruta a seguir, comenzamos a traballar intentando incorporar a este proxecto ao sector privado, a vós, as empresas, os auténticos dinamizadores aos que realmente lle dade sentido a este proxecto. O ano pasado, un ano marcado pola pandemia, un ano que nos trouxe unha situación inimaginable para o sector turístico, o GDR foi dado de alta polo Ministerio como sector SICTEC, creando así o destino SICTEC Condado Paradanta. Como xa se fixo,
Como xa se dixo, 35 son as empresas e servicios que están certificadas con este selo de calidade, as que pretendemos engadirlle 15 máis no actual ano. Hoxe, con todas as medidas de protección ante o COVID, queremos facer entrega dos distintivos que acreditan a nova certificación ou a renovación do ciclo de 24 desas empresas e servicios. Un destino forte, un destino atractivo e interesante para o visitante e o turista faise, entre outras cuestións, coa colaboración e cooperación entre as institucións e o tecido empresarial. Anímovos a que sigades apostando e fornecendo o seu destino Condado Paradanta. Gracias a todos e a todas por participar e por asistir a esta gola. Moitas grazas ao presidente da Asociación de Desenvolvemento Rural do Condado Paradanta, Juan Pablo Castillo. Pedimos agora, por favor, que suba ao escenario o alcalde de Mondariz Balneario, José Antonio Lorenzo. Un aplauso forte para él. Señor presidente, Alfonso Rueda, alcaldes da comarca, amigas e amigos, moitas gracias por estar nesta vila termal. Eu queria contarles algo que pasou, que Mondariz Balneario foi declarado o mellor balneario de Europa. Por lo tanto, que tiñamos un balneario pois o mellor das vilas termales europeas, pois é un honor para nós, para os galegos. Eso é importante. Eu decía no ano 98 que Mondariz Balneario sería a capital termal do termalismo e tuve unha sorte que acertei porque é a mellor de Europa. Por lo tanto, pois estamos orgullosos de Mondariz e, por posto, a comarca porque é un tema importante. Decía Emilia Pardo Bazán que Mondariz cura os estragos do pensamento e os males da civilización. Castelar decía que Mondariz era a Compostela do enfermo. Don Ramón Otero Pedrallo decía que Mondariz era unha vila de debate sosegado. Eu digo sempre que para ser feliz hai que venir al balneario de Mondariz. Moitas gracias porque é o que falan todos e hai. Gracias. Muchísimas grazas ao alcalde de Mondariz Balneario, José Antonio Lorenzo. Moitas grazas. Agora pedimos ao vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, que suba ao escenario para dirixirnos unhas palabras. Moitas grazas. Un aplauso. Bueno, moitas gracias. Moi boas tardes a todo o mundo. Saludar, por suposto, as alcaldesas, os alcaldes e os membros das corporacións municipais que os estades aquí. O noso anfitrión sempre, a José Antonio, non se me ocurre, eu digo sempre, mellor embaixador do seu propio concello e de todas as cousas que ten, leva moitísimos anos, sempre ten unha cousa nova que contar de Mondariz Balneario, sempre ten algo que, aínda que o coñezas moito, se o sigue facendo moi atractivo. Por tanto, gracias por ser o mellor embaixador de tantas cosas que hai nestas terras do Condado Paradanta e en toda Galicia. Gracias, por suposto, tamén a Cesario Pardal. Eu digo sempre, toda a administración que teña interés en algo necesita unha contraparte, unha interlocución que aglutine a todo o que é o sector turístico. Por lo tanto, lle agradezo moitísimo non só que este hoxe aquí, agradezo en nome da Xunta de Galicia, sino en todo o que podemos facer. A veces temos que discutir tamén, e moito máis nestes momentos, e é absolutamente legítimo, pero sempre temos un interlocutor leal e un interlocutor co que se pode falar e chegar a acordos. E, por suposto, eu quero saludar a todos os profesionais do sector turístico que hoxe estades aquí, deciros que somos perfectamente conscientes da Xunta de Galicia, seguro que os responsables municipais que están hoxe aquí tamén, do momento tan duro que hubo que pasar durante todo este ano que deixamos atrás, no momento duro no que estamos agora. Por lo tanto, eu creo que prepararse, poder ver oportunidades, vai ser fundamental a partir de agora.
E esta terra que ten tantísimos tesouros, algúns dos que se coñecen moi ben e outros que ainda están por descubrir, e sobre todo por poñer en valor. Eu, sabedes que tiro moito para aquí, porque empecé a miña vida profesional nestas terras, no Concello da Cañiza, está aquí o seu alcalde. Decía Cristina que lle trae recordos Mondaí Balneario. Eu, como moi ben sabe José Antonio, celebrei aquí a miña boda, por lo tanto tamén me trae moitos recordos dun sitio que xa naquela época, fai uns cantos anos, tiña moitísimas cousas por mostrar e por descubrir. Creo que ainda sigue tendo. E, por lo tanto, que haya unha unión, primeiro, dun instrumento como o GDR, que iso quere decir unir a moitos concellos de diferentes ideoloxías, con diferentes intereses locais, pero que ao final se dan conta, vos dades conta de que hai unha serie de cousas que hai que promocionar conjuntamente. E unindo, ademais, o sector privado, que é o que realmente funciona cando as cousas se fan ben. E, por tanto, o que supón o GDR, o que supoñen os geodestinos, ao final é decir que vámonos unir porque o mundo é moi grande e, por lo tanto, necesitamos facer unha certa masa crítica para aparecer nun escenario tan competitivo como é todo o que ten que ver co turismo. E moito máis agora. Eu creo que temos unha oportunidade moi grande cando podamos volver pouco a pouco á nosa vida normal. E que o turismo, e aquí hai moitísimos profesionais que saben moitísimo máis que a min de todo isto, pero eu o que aprendín nestes meses que levo coa responsabilidade de turismo na Xunta de Galicia é que a vida post-pandemia, eu ia dicir o turismo, pero a vida en xeral, e por suposto, e polo tanto tamén o turismo vai ser moi diferente. E a xente, cando se queira desplazar e buscar alternativas para o ocio, lugares que visitar, lugares os que volver ou non volver, vai ter en conta un montón de cousas que antes nin se nos pasaban pola cabeza. Por lo tanto, os espacios abertos, a natureza, a non masificación, a calidade coidada con mimo e o detalle, sentindo de verdade, eso se vai poñer moi por enriba de outros destinos turísticos que mellor antes resultaban máis atractivos ou nos parecían que eran máis atractivos sin serlo, porque todo o mundo iba aí, porque hai moitas inercias neste mundo tamén, eso seguro que o sabedes tamén moito mellor que a min. Parecía que o que estaba máis lonxano era o máis atractivo, e agora vamos a mirar un pouco máis hacia dentro, por lo menos nos seguintes anos. E, por lo tanto, remato xa, o que podo ofrecer aquí en nome da Xunta de Galicia, e seguro que os que compoñen este GDR, este geodestino, están absolutamente, creo que estamos alineados niso, é o apoio das administracións para que podades facer ben o vosso traballo. Se todos estamos de acordo en que hora esa seguridade, hora de viaxar, se vai buscar máis que nunca. Se todos estamos de acordo en que ora todo o mundo vai ser moitísimo máis selectivo e vai buscar un turismo máis de proximidade, no que prime a calidade e cousas, decía antes que eu non se miraban tanto antes, pois creo que estamos no camiño aceitado. Ganas de viaxar, hai todas as do mundo. Acabamos de velo co bono turístico. En 12 horas se esgotou. E o doble, o triple que houbera. Por tanto, a xente temos ganas de movernos. Temos ganas de volver a sair. Eu tamén agardo que no sucesivo e conforme avance a vacinación vayamos tendo boas noticias. Xa estamos, afortunadamente, con moita precaución e moito sentidiño, moito mellor do que estábamos hai 2 meses. E nos queda moito por avanzar todavía. E seguro que dentro de 3-4 meses as cousas teñen que ser diferentes. Por lo tanto, aproveitemos esa oportunidade e que este sexa un destino recoñecido de calidade. Iso quere decir este ser do que falábamos antes. Que este sexa un destino que ten moitos establecementos donde existe esa calidade que a xente está buscando. Creo que unha magnífica nova, por lo tanto, vamos a intentar apoiarlo. Vamos a vivir ese gran Xacobeo que nos queda no medio e que é moito máis que os estritos camiños de Santiago. Ao final é unha marca Galicia que a todos nos representa e a todos nos ten que beneficiar. Por tanto, moitísimas gracias por invitar a Xunta de Galicia, moitísimas gracias por contar con nós para intentar botar unha man e de verdade que creo, digo sinceramente, porque coñezo estas terras, que todo o que aquí se leva ofrecendo moitísimos anos, todo o traballo que se fixo mellor caladamente durante os últimos anos, nada sin selo, era moito máis fácil e o de sempre vai empezar a dar os seus frutos e a partir de que volvamos outra vez o que sempre nos gustou facer, este lugar, estes concellos están moi ben posicionados e eu só espero na Xunta de Galicia botar unha man
e intentar compensarlle a todo o sector turístico o mal tempo, o mal trago e os malos meses que tivestes que vivir. O gallés temos así, e senón, por suposto, somos todo oídos para rectificar e aconsellar, porque os que saben de turismo non somos as administracións, sodes os profesionais que vos xogades os vosos cartos. Moitísimas gracias. Moitas grazas ao vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. Xa que el falaba tamén de turismo, digo que cada vez os turistas elixen máis o Condado Paradanta para que sexa o seu destino nas súas vacacións. A ver, non é de extrañar, temos un patrimonio natural e cultural abraiante. E non falemos da nosa gastronomía. Empezamos. Si a lamprea de Salvaterra de Miño e de Arbo, si o pemento de Guláns, si o xamón da Cañiza, si o requeixo das Neves, as rosquillas de Ponteareas, o viño do Condado do Tea, os callos de Salceda e un longuísimo etcétera, vou parar porque a mí o que me apetece agora moitísimo é tomarme eses produtos nosos, esos produtos da terra con un boviño ecolóxico ou de denominación de orixe Rías Baixas, sentada nunha terraza escoitando un concerto de música en directo. Imaginádevos, porque claro, non sei se sabedes, claro que sabedes que nos aquí no Condado Paradanta temos un sobreiro, pois artistas como que temos hoxe connosco, que se chama María Reirís. María Reirís é unha cantante compositora ponteareana. O seu primeiro contacto coa música foi solo con 4 anos cantando nunha coral e dende aí ela xa sabía que a música a ia acompañar durante toda a súa vida. Estudou técnica e dirección coral e grao profesional de música na especialidade do oboe no Conservatorio Reveriano Soutullo de Ponteareas e na actualidade está estudando técnica vocal e música moderna na Rock School de Ponteareas. O verán pasado comezou a facer concertos en solitario e estamos xa desexando que poida volver a facelo e seguir disfrutando desa voz tan dulce que a caracteriza. Un fortísimo aplauso para María Reirís. Bueno, aproveito mentre se preparan para presentarvos ao percusionista, chamase Eber González, e ao guitarrista Gabriel Lamoche. Este tema chamase Hai alguén que me espía. Yo siempre quise una vida que fuera solo mía, no tener que andar mirando por la mirilla para ver si alguien me espía y saber si estoy sola o en compañía. Si hay algún ser extraño que me la lía y que cuando camino me pone la zancadilla, que si arranco a correr lo puedo esquivar en la siguiente esquina. Dejar de sentir que todo el rato me miran. Ser de tu escondite, sabandija, que esos ojos tuyos se me clavan como cuchillas. Deja de seguirme, estoy intranquila.
Xa vos decía eu que voz máis dulce e máis bonita ten María. Decirvos que esta rapaza durante o confinamento estivo colgando cancións continuamente durante a cuarentena para os seus seguidores, para intentar que a cuarentena fose un pouquiño máis levadeira, como ela fixeron tamén moitísimos artistas, de agradecer. A verdade é que con esta pandemia aprendimos moitísimas cousas. Aprendimos a valorar o noso tempo, aprendimos a disfrutar da natureza, a estar ao aire libre cos nosos familiares, os que podíamos, e cos poucos amigos con que podíamos xuntarnos, porque, a ver, eu non recordo ir a Picaraña, por exemplo, e encontrarme con tantísima xente, non? E iso é unha maravilla. Tantas cousas que aprendimos. Si a verdade vos digo unha cousa, eu do que máis boto de menos son as festas. Esas festas, verdad? Pero mira, non vamos a pensar en positivo. Vamos a pensar en positivo, non en negativo, perdón, porque non vamos a pensar naquelas festas que non podemos disfrutar, sino vamos a pensar en todas as festas que nos quedan por ir, por disfrutar, por bailar, por cantar, por todo. Como, por exemplo, a festa de interese turístico internacional do Corpus Christi en Pontareas, que cada ano acolle a milleiros de persoas, ou a festa do Xamón da Cañiza, a festa da Lamprea en Arbo, a festa do Requeixo do Mel das Neves, a festa do Viño do Condado do Tea en Salvaterra de Miño, a romería de Santa Marta de Ribarteme nas Neves, ou as romerías da Franqueira, a Virxen da Franqueira, na Cañiza, todas elas festas de interese turístico de Galicia, e tantas festas. Pero vou parar. Eu de verdade que estou desexando que as rúas estén ateigadas de xente, xente de todas partes de Galicia, de todas partes de España, de todas partes do mundo, porque aquí, no Condado Paradanta, todos coidades as persoas como nunca e os sabemos tratar de maravilla. Por eso quería agradecervos a todos e a todas os que atendedes, acompañades, guiades a eses turistas que veñen a visitarnos ao Condado Paradanta e que grazas ao voso traballo e ao voso bo facer disfrutan dunha experiencia única. Así que, para todos vos, vai este aplauso. Hoxe faremos entrega dos distintivos SICTED a 24 empresas e municipios que fan do Condado Paradanta un destino de calidade. Temos un total de 35 empresas e servizos certificados que imos descubrilas todas no seguinte vídeo.
Parabéns a todas as empresas e entidades que lograron este distintivo. E xa comenzamos, se vos parece ben, coa entrega de distintivos SICTED. O primeiro concello en empezar será o Concello da Cañita. Por iso pedimos, por favor, que suba ao escenario o seu alcalde, Luís Piña. Moi boas tardes. E comezamos co primeiro distintivo. É para a Pampla. Un forte aplauso. Por favor. Perdona que isto... Non hai problema. Vamos por aquí. Os que vades entrar estas escaleiras. Vale? Moitísimas grazas. Sigo por este lado. Sí. Sí. Nos ponemos aí para a foto. Ao lado do alcalde. Mantendo as distancias, por favor. A seguinte empresa é Bodega Torgo. E a seguinte serán de Torgo. Temos claro que está facendo as cousas ben. Moitísimas grazas. A seguinte empresa, Eido da Fonte. Forte aplauso. E Casa Vilamide. Forte. Más grazas a todos e grazas, alcalde Luís Viña, por acudir aquí. Grazas. O seguinte concello será o Concello de Salceda de Caselas. Por favor, que suba a súa alcaldesa María Dolores Castiñeira. E tamén pedimos que suba ao escenario a empresa Corisca. Forte aplauso para elas. Moitísimas grazas ás dúas. Alcaldesa de Salceda de Caselas, María Dolores Castiñeira, moitas grazas. E vamos a facer un paro no camino, vamos a volver a escoitar a María Reis. Moitas grazas. O seguinte tema titúlase Paxariño namorado. Estaban chivando que me quitara mascarillas. Pero esta le quitáis. Claro, tendría que sí hablar con ella, dile que no hay tiempo y ya está. Vale, entonces, ¿qué hago? Cojo eso.
Dime canto tardaches sin aprender a voar, cantas veces tes naufraches antes de tocar as nubes no teu voo fatal. É un rollo mal intencionado o de incitar a outros a tirarse da árbore. Ou é que realmente a situación non merece, se compensa pasar polo que ti pasaches. Préstame as tuas asas, dame algo de cancha. Non ves que estou viciada a tirarme de precipicios sin suxeitarme a nada. Paxariño enamorado, dime cantos cazadores tiveches que esquivar, dime cantos perdigóns rozaron as túas alas e te asustaron máis. Non sei se merecerá a pena deixar o niño coa que hai montada aí fora. Se estás ti para guiarme, plantexareime sobrevoar os baches. Moitísimas grazas, María Reirís e os músicos que acompañan, e seguimos coa entrega. Agora, por favor, pedimos que suba ao escenario o Concello de Ponteareas, que neste caso entregará Cristina Fernández, alcaldesa en funcións. E os profesionais do sector turístico que recibirán o distintivo SICTE son Museo Municipal de Ponteareas, Punto de Información Turística de Ponteareas, Citea, Centro de Interpretación do Río Tea, Confitería Ancla, B de Travel Brand, Adega Rubén. Forte aplauso para todos eles.
grazas a Cristina Fernández, alcaldesa en función do Concello de Areas. E agora seguimos co Concello de Arbo. Pedimos, por favor, que suba o seu alcalde, Horacio Gil. E as empresas tamén, Bodegas Marqués de Vilalba e Centro de Interpretación do Viño e da Lamprea de Arbo, Arabo. Forte aplauso. E nos poñemos xuntos para facer a foto. Os tres. Sí. Eso usted tamén. Moitísimas grazas ao alcalde de Arbo, Horacio Gil. E seguimos coa entrega de distintivos. Tócalle o turno ao Concello das Neves. Pedímoslle, por favor, que suba ao escenario o alcalde Xosé Manuel Rodríguez para facer a entrega e a foto. Grazas. E pedimos tamén que suban ao escenario Punto de Información Turística de As Neves, Sociedade Cooperativa Agraria Condado Paradanta, Casa Calviño, Hotel da Natureza Nande e Restaurante Casa O Frenazo. Poñémonos todos para a foto, por favor. Moitísimas grazas a todos e tamén ao seu alcalde José Manuel Rodríguez, alcalde das Neves. Grazas. O seguinte concello en subir será o Concello de Mondariz. Pedimos, por favor, que suba ao escenario o seu alcalde Xosé Emilio Barrios, que fará entrega tamén deses distintivos e desas fotos. Un forte aplauso e que suba tamén ao escenario a Cantaruxa Maruxa. Moitísimas grazas ao alcalde de Mondariz, Xosé Emilio Barrios. Seguimos agora co Concello de Covelo. Pedimos que suba ao escenario o seu alcalde, Juan Pablo Castillo. Fará entrega ao lugar dos Devas e o camping de Maceira. Fortísimo aplauso. Moitísimas grazas ao alcalde de Covelo, Juan Pablo Castillo. E agora, por último, o noso concello anfitrión, Mondariz Balneario. Pedimos, por favor, que suba ao escenario o seu alcalde, José Antonio Lorenzo. Fortísimo aplauso. E que suban as empresas Simoneta & Co. e Regato de Valdecide
Gastro Group SL. ¿Sí? Por favor, pedimos que suba ao escenario o vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, para entregar este último. Forte aplauso. Moitas grazas. Grazas ao alcalde de Mondariz Balneario, José Antonio Lorenzo, e tamén ao vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. E agora, despois de tanta emoción, que mellor que escoitar un pouco de música de María Reiris. Forte aplauso para ela. Este tema é dun artista galego que se chama Xoel López. Chámase A Serea e o Mariñeiro. Ela chegou como un soño, ela chegou entre a espuma das ondas, como un soño, ela chegou atraída por un roncel, como un soño, ela chegou dun veleiro bergantín. Ainda que nada esperaba, como un soño, ela chegou daquel triste mariñeiro, como un soño, ela chegou. O certo é que non había, como un soño, ela chegou un lugar mellor para onde ir. Debe regresar antes de que desaparezcan as estrelas, onde nacen os cantares das sereas, e os homes nunca poderán chegar. Ainda que o primeiro canto, como un soño, ela chegou, foi un canto desafinado, como un soño, ela chegou, tornou a súa cama fría, como un soño, ela chegou nun gran cántaro de luz. Debe regresar antes de que desaparezcan as estrelas, onde nacen os cantares das sereas, e os homes nunca poderán chegar, onde nacen os cantares das sereas, e os homes nunca
é maravilloso, cunhas paisaxes incríveis, con esos miradoiros. É verdade que temos que mostralo ao mundo. Moitos fotógrafos afeccionados fan moitísimas e fabulosas fotos que despois colgan nas súas redes sociais e de rincóns que despois volvense famosos cando están, pois iso, en internet. O traballo é pouco para promocionar Galicia. Temos que agradecer e premiar a todas aquelas persoas que de maneira totalmente altruista pois fan este tipo de traballos. E aplaudirles tamén a todos os que se presentaron ao segundo concurso fotográfico do GDR Condado Paradanta, que para eles vai este aplauso. E agora pido que suba ao escenario o presidente do GDR Condado Paradanta, Juan Pablo Castillo, para a entrega destes premios do concurso fotográfico, do segundo concurso fotográfico do GDR Condado Paradanta. E da categoría diurna, o premio do público do segundo concurso fotográfico do GDR Condado Paradanta é para Baixo un manto de cores, de Rodrigo Novoa. Parabéns. E da categoría, por favor, non marches, quedamos aquí. E da categoría nocturna, o premio do público do segundo concurso fotográfico do GDR Condado Paradanta é para Perseidas no Castro, de Diego Alonso. Forte aplauso. E desta categoría nocturna temos tamén outro premiado que é Camiño de Estrelas, de Diego Castelo. Forte aplauso tamén para él. Parabéns. Por el aplauso. Estes foron os premiados elexidos polo público e agora vamos a ver quenes son os premiados elexidos polo xurado. Premios do xurado do segundo concurso fotográfico do GDR Condado Paradanta. Categoría diurna para Mar de Nubes, de Diego Castelo. Aplauso. Preciosas todas as fotos, eh? Que artistazos. Xa vos decía que en Pontareas, no Condado Paradanta, perdón, que xa barro pa terra. E da categoría diurna tamén temos outro premio que é Sucesión Continua de Puntos, de Matías. Muchísimo aplauso tamén para él.
Moitísimas grazas. E vamos coa categoría nocturna. Temos tamén 2 premiados. O primeiro, Camiño de Estrelas, de Diego Castelo. E tamén da categoría nocturna, Vía Láctea dende Sandomedio, de Delicio Besada. Fortísimo aplauso. Parabéns. E agora vamos ao premio especial a mellor foto do ano 2020, gañadora do premio elexido tamén polo público, segundo concurso fotográfico do GDR Condado para Danta. E pedimos, por favor, que suba tamén ao escenario o vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, por favor. E o premio especial a mellor foto do ano 2020 é gañadora do primeiro premio elexido polo público do segundo concurso fotográfico do GDR Condado para Danta e para Fronteira Verde, de Rodrigo Novoa. Fortísimo aplauso. Parabéns para este premiado especial a mellor foto. Moitísimas grazas. Grazas, vicepresidente tamén da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. Gracias, Juan Pablo Castillo. Grazas aos dous. E damas e cabaleiros, xa chegamos ao fin. Cada un dos concellos que forman o Condado para Danta ofrecen ao turista todo o necesario para que se enamore da nosa terra. A Cañiza, Arbo, As Neves, Covelo, Crecente, Mondariz, Mondariz Balneario, Ponteareas, Salceda de Caselas e Salvaterra de Miño. Vivimos nun fermosísimo lugar. Disfrutemos del e coidémolos porque temos ouro. Grazas a todas e a todos, grazas por facer do Condado para Danta un destino de calidade, un turismo de calidade, un turismo 10. De que o ano que ven, moitas grazas.